empecé, pois, podemos dicir, cando era neno, ou adolescente. O que pasa é que, cando empecé a pintar, facía o que me gustaba, pero sin ningún tipo de pretensión, e facía o que se me ocurría simplemente, sin pensar nunca que iba a facer nada, pois, a posteriori, porque simplemente facía, pois, como outro rapaz, pois fai xogos, pois con novelos ou con unha navalla ou con eso, pois, bueno, me ocurríaseme, pois, con un lápiz ou con un bolígrafo, pois, facer dibuixos. En que dirías que consiste o teu traballo? Non me gusta nada en definir o que fago. Iso é un traballo que teñen que facer os críticos ou simplemente, pois, a persona que o ve. Eu o meu traballo fago penso que desde a sinceridade comigo mesmo. Fago aquilo que sinto, que me parece oportuno en cada momento, trato de a veces facer cousas, non cousas que me gustan, sino denunciar aquilo que non me gusta. Sería, pois, esa serie de aí, pois, vai un pouco nesa línea, de sacar un pouco a reducir ou poñelas de forma visible esas cousas, esas situacións negativas que moitas veces se dan e tratamos de ocultar. Vou vos contar outra anécdota que pasou xa fai moitos anos, cando estaba colgando a primeira exposición que fixe. A exposición individual, me refiero. Que nos medios de comunicación salveu de que Fonderila que iba a facer unha exposición de pintura no Museo de Lalín. Entonces había xente de Lalín, moita que me coñecía, pero non sabía desa faceta miña. Entonces, comentando nun bar, dúas personas, unha preguntou e outra, logo vas a ir á exposición? De quen? De Fonderila. E quen é ese? Dixe, é Fonderila, o que hai? Non, pero Fonderila é electricista. Non, pero Fonderila é electricista, pero tamén pinta. Que coño vai pintar? O electricista non pinta. Bueno, entón era unha discusión e a cousa quedou en tablas. Non chegaron a acuerdo, tal marchou, pero a persona que lle parecía, que me conocía a mí moito de sempre, pero que non sabía que pintaba, pois colleu e acercouse ao museo antes da exposición. E cando estaba colgando, recordo que chou pola porta, e dixo, coño, pois é verdade. Entonces, le dimos nota, coño, que pasou? Por que dis que é verdade? Non, nada. Pero logo iso, é que non hai unha discusión aí con un tipo tal, eu dicía que Fonderila, que eu conocía a Fonderila, pero Fonderila que non era pintor, e outro conocía a Fonderila como pintor. Entonces, pero xa dixo que tiña razón o outro. E aí, pois, termina a anécdota, despois mirou a exposición, e que gustou e tal, e dixo, bueno, pois é unha sorpresa do min, porque eu non sabía nada. Cal é a historia desta peza? Pois, a historia desta peza é sencilla. Empecé a traballar con trozos de madeira que tiña por ali e din que me daban xogo por facer algo móvil destas características, porque é algo de construcción moi sencilla, pero que ten a particularidade que, ao ser dúas pezas que giran, pois vai presentando distintos aspectos
en función da posición. Tanto se movemos unha individualmente como se movemos as dúas de unha forma máis ou menos simétrica. Cal é o nome deste cadro? É impulso da voluntad. E que intenta representar nel? Pois intento representar esas situacións nas que nos encontramos a veces pois enmarañados ou, como direu, inmersos, é que a través da forza da voluntad, ese impulso da voluntad, pois, ou a través del, podemos salir. Que ás veces eu penso que a voluntad supón nun porcentaxe moi alto de ocasións a diferencia entre conseguir o que un quere ou quedarse na nada. E dicíame máis ou menos o mesmo, que sabía que pintaba, pero como pintan moitos, non? Que pinta porque é como un hobby que fai cousiñas e tal, pero el como me conocía pola miña profesión, pero o que menos pensaba era que fixera este tipo de cousas que el veu aquí. E, bueno, quedaba moi sorprendido porque, a pesar de me conocer desde que era rapaz, pois non sabía o que estaba facendo. O sea que esa sorpresa sigue estando aí.